O peche da terceira planta do Hospital do Salnés continúa a xerar polémica entre os sanitarios que traballan no centro e que ven nesta medida un erro que empeora a asistencia daquelas persoas que máis o necesitan. A presidenta da Xunta de Persoal do Hospital do Salnés explicou ás cámaras desta casa en que se traduce este peche. Nos encontramos a día de hoxe que temos a planta na segunda, que é onde ingresan os paliativos e os illamentos, soamente ahora mesmo con unha cama libre. Temos pendientes de ingresar abaixo en urxencias 7 pacientes, de estos 3 son illamentos. Hai algunha persoa tamén pendente de traslado que sigue aquí. Neste fin de semana tamén nos encontramos dende urxencias que había pacientes que levaban máis de 24 e 48 horas pendientes de ingreso. E a día de hoxe tamén aínda queda algún pendiente de ingreso que leva casi 48 horas. A pesar de que na xerencia do centro se afirmou que se fora necesario poñela en funcionamento faríase de inmediato, dende o persoal sinalan que non está ocorrendo, xa que pacientes de paliativos e illamento están a compartir a segunda planta do complexo en habitacións que non están adecuadas ás súas necesidades. Prácticamente todo o verán, pero non se abriu e hoxe, a día de hoxe seguimos coa terceira planta pechada, os paliativos reubicados na segunda planta, os illamentos tamén na segunda planta, a primeira é unha desfeita porque hai unha mezcolanza de patoloxías. Non están preparadas, as habitacións están preparadas na terceira planta que continúa pechada. Entón, dende todo o persoal do hospital está solicitando de fai tempo que se abra, pero non hai xeito de facer que se abra esta planta cando realmente é necesario. E ao longo do verán, nalgúns momentos, tamén foi necesario e non se abriu. Están abaixo, pois, claro, pendientes de ingresar estas persoas e siguen e continúan esperando. Hai camas de observación que son non son un preingreso, son simplemente para observar, ver se se quedan ou se van, pero non hai suficiente persoal para atender tampouco.